O Black Friday vai medrando cada ano, pero moitos establecementos participan a contragusto, ofrecen descontos para non perder clientes, aínda que critican a presión das grandes cadeas, os falsos prezos e unha competencia que os deixa en desvantaxe. O Black Friday instalouse xa como unha das citas comerciais máis destacadas do ano. Nos negocios locais, a xornada convértese nunha oportunidade para atraer clientes e dar un pulo ás vendas nun período no que, tradicionalmente, o consumo comeza a repuntar de cara ao Nadal. Moitos establecementos aproveitan esta data para aplicar descontos e promocionar os seus produtos, adaptándose ás expectativas dun público cada vez máis habituado ás campañas de rebaixas. Si sempre a xente fai os regaliños, xa para aproveita, para comprar para Reyes e para regalos. Si, favoreces esos días, Así que vamos a participar non con descontos moi grandes, e vamos a participar de outra maneira, facendo actividades distintas. Vamos a regalar tote bags, vamos a poñer algo de música, algo para degustación, sempre colaboramos. A pesar diso, non todos os comerciantes ven con bos ollos esta tendencia importada. Parte do pequeno comercio considera que o Black Friday acaba por desvirtuar os prezos reais ao longo do ano e que pode xerar sensación de falso desconto, o que, ao seu xuízo, confunde ou engancha aos propios consumidores. Pois nós somos un dos que estamos un pouco en contra do Black Friday, creo que é un invento que nos meteron aí con cuchillo e tenedor para que nos uníranos. Creo que é unha cousa para outros sectores, pero bueno, tampouco vamos a remar a contracorrente. A parte fa moita publicidade, pero a publicidade tampouco non é real, o que din non é real, porque despois tú vas a mirar e os duros a 4 pesetas non regala nadie. E os descontos tampouco non son os que realmente poñen ou din que van a facer, porque despois, claro, poñen moito desconto, pero en artículos sempre atrasados. As cousas actuales non lle meten tanto desconto. Eso a xente da calle cada vez está o vendo máis, Ademais, lembran que este tipo de campañas implica unha presión engadida para competir con grandes cadeas e plataformas que dispoñen de máis marxe e capacidade logística. Pues ven ao comercio pequeno e días que allí me hacen el 50 e me hacen el 70, digo eu, sí, pero é que eso non é real, tú vai a mirar o mismo produto non ten tanto desconto, o de que é de campaña, o que son cousas atrasadas e todo, é como a todo, eu cando vou por aí e vou a mirar, digo eu, madre mía, isto é do ano, Dios mío, pero a xente, claro, veo 50, veo 60, veo 70 e cree que eles que están dando todo, entendes? E ao final non é real. Ao final, aínda que buscamos ter marcas diferentes e si o conseguimos, si é verdad que non podemos luchar contra as grandes, que sí que poñen descontos moi abusivos. É unha guerra que temos que as propias marcas, quero dicir, non entendo unha marca que me vende a min que venda con eses descontos o esa semana do Black Friday. Falo de semana porque hoxe en día se está convertindo en semana, en quincena, en mes casi. Noutros sectores, como das librerías, a participación na campaña é mínima. As limitacións legais nos prezos dos libros e as escasas marxes de beneficio fan que o Black Friday non resulte rendible para estes establecementos, que adoitan manter a súa política habitual de prezos e rebaixas ao longo do ano. A min pareceme que o precio dos libros, a pesar de que é caro, non é unha cousa que deixe un beneficio espectacular como para rebaixar os precios aínda máis do que o facemos. Nós xa temos outro tipo de descontos para clientes fieles de todos os anos, o sea, de todo o ano. AMPAs, pertences a unha AMPA, tes unha familia numerosa, tes un carné xoven, cousas de verdad que poden ser, e unha fecha así no ano, pois non nos parece tampouco. Por ende, tampouco notan tanto esa competencia coas grandes franquicias. Eu non o noto, o sea, eu creo que non o notamos demasiado, porque a xente eu creo que está bastante concienciada que compra en comercio local. E aparte, a xente pensa no Black Friday, que lles leva a facer máis compras ao fin e ao cabo, e tampouco pensan demasiado en, vale, pois aquí teño ofertas, non, senón é as compras antes de Nadal, vamos a aproveitar agora que hai ofertas, e van polos comercios, se nese teñen un desconto, pois fan, e se non o teñen, pois compran igual porque era o que estaban buscando. Entre quen si participa e quen decide manterse á marxe, o que todos coinciden en sinalar é o impacto crecente que teñen as grandes franquicias e o comercio en liña,
que continúan condicionando as dinámicas de consumo e colocando novos retos para a supervivencia do comercio tradicional.